Señor Núñez, cando a principios de outono lle preguntamos precisamente por esta cuestión, polo estado da sanidade do noso país e polo falecemento dunha persoa no Parque da Estrada por falta de atención médica, vostede contestou aquí que facemos o que podemos. Facemos o que podemos fronte ao abandono do rural, facemos o que podemos se arden os montes en política industrial, facemos o que podemos e as empresas marchan ao norte de Portugal, en pobreza enerxética facemos o que podemos e 180.000 persoas quedan sin a tarifa do último recurso, en materia de igualdade facemos o que podemos e condenan a Xunta por vulneración do dereito a folga ao 8M e en materia de liberdades públicas facemos o que podemos e temos os traballadores e traballadoras da CRTVG en folga por impedir informar con liberdade e con independencia. Facemos o que podemos. Fan o que poden e están contentos de facer o que poden, todo o suficiente, e parece que eso abonda. Dixo antes, respondendo a outra pregunta, 4 cousas que me parecen moi significativas, non? E é que estaban construindo o que construíran xa 80 centros de saúde, que lles de parecer suficientes, os novos ou xa os que están reformados. Estaban moi satisfeitos pola historia clínica electrónica ou pola asistencia telemática, estaban moi contentos da atención que dispensaban os pacientes e estaban contentos do encamiñamento que estaban facendo da atención primaria. Deben de estar moi contentos, sí. E debe de parecer que é suficiente os recursos empregados para mellorar esas 4 cuestións, señor presidente. Parecelles que é suficiente o esforzo da Xunta de Galicia e o esforzo en investimento da Xunta de Galicia? Parecelles suficiente? Pregunto isto, e non é unha pregunta retórica, porque coñecimos no mes de novembro unha transferencia de crédito interna dentro da Consellería de Sanidade que quita as seguintes partidas para poñer nestas outras partidas. Quita, por exemplo, de equipamento informático máis casi 900.000 euros. Quita de investimentos en terreos e de construcións de centros de saúde máis de $500.000 de euros. Quita dos programas de loita contra as drogadiccións máis de 100.000 euros e, ademais, mire, quita tamén para a xestión e coordinación da atención primaria, mes de novembro de 2018. Parecelle a vostede que todo isto estaba suficientemente ben atendido e entonces collen e retiran os cartos da atención pública nestas 4 áreas. Para que? Para onde vai o diñeiro? Pois mire, vai para concerto con entidades privadas. Vese que a sanidade pública está ben atendida, vese que non hai necesidades e que se pode retirar cartos para a construción de infraestructuras, para equipamentos informáticos, para a atención ás drogodependencias e, sobre todo, para a xestión e coordinación da atención primaria para darlle os concertos ás privadas, sacar do público para meter ao privado. Claro, despois lle dimiten o 80% das xefaturas de área de atención primaria de Vigo e aquí non hai ningún problema. Non hai ningún problema hasta o punto de que o conselleiro, a súa primeira reacción foi dicir que estaban exagerando e que faltaban a verdade. Señor presidente, se non ten 3 minutos suficientes, que o señor presidente do Parlamento lle dea 6 minutos para explicar o porqué desta transferencia de crédito tal e como está a sanidade pública neste momento. Moitas gracias. A ver que me entere ben. Quere vostede que eu colle o teléfono e chame un alcalde para dicir que lle axilice un procedimento? Está vostede dicindo con total impunidade que deu de chamar por teléfono para que unha administración se salte o procedimento debido para que a vostede lle dean unha licencia. Esta é a forma... Silencio, por favor, silencio. Hombre. Silencio. Home. Silencio, por favor, silencio. Tanto descaro na súa forma de proceder habitual. Eu non sei se a súa forma de proceder habitual. A nosa non, desde logo. A nosa calquera... Silencio, por favor. Silencio. Calquera que inicie un procedimento administrativo deberá seguir os trámites. Ou é que pensan vostedes que porque uns chamen por teléfono van conseguir unha axilización que non está prevista na lei? Eso ten un nome moi feo no Código Penal e desde logo nós... Silencio. Silencio, por favor. A nós non nos van a topar ni no tráfico de influencias, ni na prevaricación, non, aí non nos van a topar aí. Esperemos que o señor presidente lle faga retirar do diario de sesións esa expresión, esa incitación ao delito, porque debe ser unha incitación verdadeira ao delito. Mire, en segundo lugar... Silencio. Señor Treno, silencio. En segundo lugar, réstalle vostede aínda
tuvo 3, 5, 6 os que quixo, os que lle deixaron para explicar a transferencia de crédito e por que quitou da xestión e coordinación da atención primaria para concertos ca privada. Ten aínda tempo para explicar por que quitou das construcións e adquisicións de terreos para centros de saúde para darlle a privada. E ten posibilidade todavía de explicar por que quita dos programas contra drogadicción para darlle a privada. Pero mire, dixo tamén outra cousa que tampouco é certa. Dixo que os concertos coa sanidade baixaron. Pois mire, teño aquí os datos que saca a patronal privada da sanidade privada en Galicia referidos aos últimos 2 anos, 3 anos, realmente un ciclo histórico máis amplio, pero no que vai de legislatura, como dice que baixaron, dice a patronal privada da sanidade en Galicia que subiron aproximadamente un 3% desde 2016, 199 millóns no 16, 203 no 17 e 205 casi medio no 18. Polo tanto, as súas afirmacións contradín o que di a patronal galega da sanidade privada. Quere explicarnos quen está mentindo, se vostede ou a patronal galega da sanidade privada? Gracias.